Ola, eu vou dar unhas dicas para sustituir algúns castellanismos desnecesarios na lingua coloquial. O primeiro deles é a palabra verdad ou o seu decalque verdade. Por exemplo, aquela camisa é bonita, verdad? Pois bon, en vez de verdad, podemos dicer non é ou non si. Aquela camisa é bonita, non si. Vamos hoxe á cidade, non é? Para o caso de a pregunta ser negativa, usaríamos pois non. Non vamos hoxe á cidade, pois non. Outra palabra que podemos sustituir por unha xenuína da nosa lingua é vale. Por exemplo, papai, vou hoxe á Coruña e volto á tarde. En vez de respondermos vale, podemos usar está ben, está bon, de acordo, vai. Outra tamén moito usada é por supuesto ou o seu decalque por suposto. Para esta podemos usar claro, con certeza. Podo comer esa mazá? Con certeza, claro.